Hola, que tal? Saudos, moi boas tardes. Aquí estamos nas nosas entrevistas da semana en Riazor TV. Que convidada máis especial. Hola, Víctor Losada, que tal? Moi Que tal, boas. Alfonso Núñez? Moi boas tardes, como estás? Eu fantásticamente ben un pouco asustado porque na foto que ten Rocío Candal. Hola, Rocío, que tal? Moi boas. Hola, buenas tardes, ¿qué Que, que, tal? que seriedade, nesa foto da presentación co Eibar. Que imaxe, que potencia e que maneira de impoñer aí, Hay que aparentar al Sí, sí. principio, no, día especial, quizás justo en esa foto me pillaron muy seria, pero era un día de moita felicidade, así que nada, contenta por la etapa que inició ese día. Veña, pois xa o vedes, temos con nos a Rocío Candal nunha semana moi especial. O Depor a banca enfrontase o Eibar feminino e no Eibar pois temos a nosa, non sei, compañeira, amiga, porque claro, eu aquí nas preguntas que preparo xunto a Víctor, ¿no? Di Víctor, de formar parte do Depor a banca a enfrontarte a elas. Como vives esta semana? Eu diría máis, non? De ser compañeira nosa, de analizar absolutamente todo aquí na web con nós, de medrar despois na televisión de Galicia, de formar parte do Depor, agora do Eibar. Pois sí, son tantas cousas que supoño que é unha semana especial e de moitas lembranzas, Rocío. Sí, a ver, a verdade é que a levo con moita naturalidade. Hai xente que me pregunta se para min é unha semana especial. A verdade é que os que me coñecedes sabedes que son bastante tranquila, que intento dar moita normalidade ás cousas. Para min foi esta semana ou está sendo como calquera outra semana onde o foco da atención só estar nos adestramentos intentando, pois eso, que os adestramentos vaya ben, que haxa a intensidade que corresponde e demais, pero sí que é certo pois que evidentemente cando fago repaso de todas esas vivencias que dis, teño a sensación como que foron moitas cousas en poucos anos, non? Que parece que pasou todo moi rápido, pero a verdade é que sempre que o lembro fago con moito cariño, penso que foron diferentes experiencias que me convertiron na persoa e na profesional que son hoxe en día. E a verdade é que nada, con moitas ganas desta semana, xa digo, como en calquera outra, pero disfrutando moito tamén do momento. É que, se non recordo mal, creo que son 10 anos desde que empezaches con nós na web hasta agora que estás no Eibar. 10 anos, porque creo que tiñas 18, non? Se... Sí, Bueno, ou sí, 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 17, sí, porque sí. era explotación juvenil. Como notas que como notas o teu cambio desde que estabas aquí en Abegondo a agora que xa has pasado por un país estranxeiro, volves, estás noutro sitio? Como notas o teu recorrido? Pois a verdade é que con moito orgullo e felicidade, porque ao final, detrás de todas estas etapas sempre hai moito traballo invisible, moitas horas pois que lle roubas á túa familia estando aquí e non estando con eles, as cousas ás que tes que renunciar para poder chegar a unha posición así. E a verdade é que penso que cada unha desas experiencias me serviu, pois o que vos dicía antes, non? Para seguir curtíndome a nivel profesional. Outro día cumpría 29 e decía, xa se acercan os 30, vaste facendo máis maior e sobre todo o máis importante é mirar atrás ou mirar o que estás facendo e pensar que non cambiarías nada, non? Que estás contenta do proceso, que estás sobre todo pois orgullosa tamén da xente que vas deixando nos sitios, que despois vai pasando o tempo, volves a coincidir con eles e sigue sendo pois ese momento especial. E a verdade é que moi feliz cultivando o meu propio camiño, non? Con todas esas experiencias. Pero supoño un camiño, Rocío, que hai 10 anos se alguén che conta, che di, mira, Ro, este é o camiño que tes por diante. Que lle dirías? Estás tolo? Non me vexo moito, non? Con todo con todas as experiencias que levas acumuladas nestes poucos anos, non sei que pensarías na Rocío de hai 10 anos se podería ser real todo isto.
Pois probablemente non, eu penso que se mo dixerades fai 10 anos pensaría que era moi difícil, non? Por eso lle dou valor a ese traballo, porque penso que é moi difícil chegar, penso que son unha afortunada. Todos os días, pois eso, agradezco poder estar vivindo no fútbol profesional. Fai 10 anos que eu vivía dende fora, pois analizaba de outro xeito, estaba, vamos a dicir, pois do outro lado da grada, do outro lado do campo, disfrutaba tamén moito, e vos sabédelo, porque ao final a etapa na que fui xornalista, disfrutaba un montón, lembro pois esos directos con vos, lembro a etapa de ir a Santiago en xogo, as fins de semana facendo moitísimos quilómetros para os partidos do Galician Goles. Despois chega a etapa do Dépor, que para unha persoa como a min, que dende pequena fun aficionada ao club, pois foi un soño increíble. Penso que é o soño da Rocío bebé, da Rocío nena, e agora poder darlle continuidade a iso, vivir tamén a etapa de Suiza, pois todo super enriquecedor, e o meu obxectivo diario é aproveitalo e sobre todo non perder a perspectiva, non seguir exprimindo e non dar as cousas por feitas, porque ao final custa moito. Xustamente cando deixas o teu posto no Dépor a banca, nos falábamos, no, de que opcións había, cal sería o teu futuro e demais, e de repente aparece ese grasshopper, esa aventura en Suiza. Que te traes de ali? Porque é unha das experiencias na que tes que salir da túa zona de confort. É dicir, non é fácil coller as maletas e decir, ben, voume a outra liga, outro idioma. Como recordas esa etapa? Sí, a ver, a verdade é que foi unha etapa especial e moi diferente. Penso que me serviu para aprender a relativizar as cousas. Agora aquí, cando teño calquera entrevista, é todo moito máis doado, porque ao final ali todas as miñas entrevistas, todas as miñas reunións diarias eran en inglés. Entón, moito máis difícil, porque ao final en lingua materna é todo moito máis sinxelo para comunicarte a nivel cultural. Pero pois foi unha etapa na que eso, ías a cear fora, compartías reunións e igual nesa mesa había 5 ou 6 idiomas diferentes, porque se algo ten Suíza é esa multiculturalidade, xente que fala en italiano, en alemán, en suizo alemán, en francés, en castelán, incluso encontrei moita xente no club que falaba en castelán. Entón foi outro fútbol, porque a verdade é que ali aínda non está tan desarrollado como pode estar aquí en España, pero permitiume vivir outro tipo de experiencias e foi tamén super positivo. Ao final eu son das que pensa que de cada etapa ou de cada momento podes aprender un montón de cousas. E volves novamente ao fútbol español, neste caso no Eibar, e tes por diante o Tiveches, máis ben un verán intenso, non? 13 incorporacións, cambio no banco, non sei, como foi o verán, supoño que intenso e con certos agobios nalgúns momentos, non? Sí, foi un verán de auténtica tolemia, porque ao final tamén tiña unha mudanza que facer en pleno mes de maio, que é un mes donde o mercado do fútbol feminino xa está a tope, porque sempre o fútbol feminino, pois, en canto a mercado, vai unhas semanas por do masculino, móvese todo antes, entón foi unha auténtica tolemia, como ti ben dis, pois, con moitas incorporacións, cambiando staff ao completo, só continuaba o adestrador de porteiras, cambio tamén de staff no filial, mudanza do club á nova cidade deportiva. A verdade é que as primeiras semanas, os primeiros meses de aterrizaxe foron moi intensos, de moitas horas de traballo ao día, pero creo que mereceu a pena, e xa no momento que bota a rodar o balón, pois a partir de aí xa todo se vai ordenando, e a partir de aí só queda disfrutar e recoller pois un pouco o que foi o teu traballo para ben ou para mal, claro. Que xustamente, Rocío, dese traballo, como recordas todo o mercado? Porque tes que facer moitas fichaxes, entonces, como fas un pouco para darlle esa identidade ao Eibar ou, sobre todo, que é o que buscabades no mercado para facer ese novo equipo e o máis difícil, ensamblar con tantas pezas novas? A ver, aínda que soa un termo moi empresarial, a min sempre me gusta cando estou nun sitio facer un análise DAFO, non? De analizar pois cales son as debilidades, as ameazas, as fortalezas e as oportunidades que ti tes no contexto.
entender ben onde estás, que foi o que funcionou nese sitio nos últimos anos, que cousas crees baixo a túa humilde opinión que se poden facer mellor ou non mellor, senón diferente, e a partir de aí tomar decisións, non? Entón, bueno, sin perder esa identidade, intentando respetar o que era o ADN do club, o que era pois ese modelo de xogo, intentas buscar pois primeiro un adestrador que crees que se adapta ben a esa idea. Co tema do míster eu tiña moi claro desde o primeiro momento e así yo dixen ao club, quería unha persoa daqui, xa viña eu de fora, entendía pois que o que a persoa que viñera para o banquillo tiña que entender o que era a Sociedade Deportiva Eibar, o que era o contexto do club para facilitar pois esa adaptación das primeiras semanas e despois a nivel de xogadoras pois facendo un análise de mercado, pois entendendo que Primeira Ref era un mercado moi interesante para nós por esa fame que teñen as xogadoras por subir á máxima categoría, mirando tamén un pouquiño o mercado estranxeiro e en terceiro lugar, pois futbolistas que xa tiñan experiencia en Liga F para poder tamén asentar esas bases e que fose o máis sólida e estable posible a nova planificación. Un pouco con todo eso foi o puzzle que montamos e nada, super contenta un pouco con como se foron dando os diferentes pasos. Cando a pasta non sobra, Rocío, hai que tirar de ingenio. Vendo certos proxectos da categoría e coñecendo un pouco a realidade do Eibar, supoño que no teu caso tiveches que tirar máis de ingenio que de cartos. Como convences as xogadoras para unirse a este proxecto do Eibar? Pois sobre todo explicándolles moi ben o que é o Eibar, as cousas que vos dicía dese análise da AFO que aquí temos e igual en outros sitios non hai, refírome pois a esa cercanía no trato, ao final o Eibar é o que vedes dende fora, non? Un club moi familiar onde todo o mundo se preocupa porque os empregados, as xogadoras e os xogadores estén felices, estén ben, non lles falte de nada, despois unha cidade deportiva que está a 5 minutos do que é a cidade de Eibar, un club que aposta porque cada fin de semana o seu equipo feminino xogue no estadio principal, no estadio de Ipurúa, e bueno, un pouco explicando pois esas cousas ou esas fortalezas que nós temos aquí e intentando ser cercana con elas, non? Que ao final penso que tamén as futbolistas moitas veces valoran sentirse especiais, sentirse importantes, ver que creen nelas e que pode ser un sitio para continuar a súa carreira. Outra peza moi importante é o adestrador. Aquí, por exemplo, na Coruña é unha das cousas que estamos vendo que bueno, que ao final, cando as cousas non van ben, está pasando co primeiro equipo, por exemplo. Vostedes aí a Iñaki Goicoechea, que tal está sendo o traballo con ele? Sobre todo, que tal foi a relación durante o mercado de fichaxes no verán? E como está sendo agora, a día de hoxe? Pois a verdade que moi leda con Goico, como lle chamamos nós, moi contenta co día a día, penso que a calidade do seu traballo é moi alta, tanto del como de todo o staff. Falamos sempre desa parte profesional, pero para min o que marca tamén a diferencia no día a día é a parte humana. Ao pouco de empezar a pretemporada deime conta de que acertara de pleno nese aspecto, que o grupo humano vamos conformando nese staff era moi bo, sempre con moita vontade de traballar e de implementarlle pois a súa profesionalidade ao equipo. A verdade é que xa vos digo, dende o verán moi ben, moita comunicación con el evidentemente no período de mercado para intentar entender que perfil de xogadoras encaixaba máis coa súa idea, moitas reunións, moitas chamadas de teléfono, e ao ser unha persoa daqui é que non lle tiven que explicar o que era Eibar. El é dunha localidade que está a media hora de aquí, de Deva, e ao final é que dende pequeno viviu, entendeu o que era a Sociedade Deportiva Eibar e foi unha adaptación sinxela, aparte xa estivera na Real Sociedade en Liga F como segundo adestrador, e sabía del pois tamén que é un bo xestor de vestiarios, non? Entón, bueno, xa digo, moi sinxelo o día a día, moi contenta con el, e como sempre digo, cada semana desexando que gañe o equipo para que se reforce ese bo traballo que fai tanto o staff como as xogadoras día tras día en Areitio.
Teremos que falar tamén, lóxicamente, do Depor. Xa sabes que estás ademais aquí entre amigos. Primeiro queríamos comezar un pouco tamén, Rocío, nesa parte da túa saída, pero un pouco na plantilla que ti deseñaches, non? Porque foi unha plantilla que finalmente acabou ascendendo. Que análise faz agora, non? Co paso do tempo, sintes que parte tamén do ascenso, pois leva un pouco a túa asignatura, porque foi un traballo tamén intenso durante todo ese verán. Sí, a ver, calquera persoa que viva de cerca unha dirección deportiva sabe o duras e longas que son as semanas de verán, onde ti tes que tomar esas decisións definitivas do traballo que fixeches o resto do ano, non? Son semanas moi intensas, moitas chamadas, moitas videochamadas para convencer as xogadoras, entón esa é a parte un pouco invisible, o momento máis duro ou de máis traballo dunha dirección deportiva. Cando despois de rematar todo ese traballo ves que chega ao fin da túa etapa, faise moi duro, non? Porque como que viviches a parte do traballo invisible e despois non podes estar para ver como é o día a día dese equipo, non? Que é o bonito de vivir e de disfrutar. Entón, a nivel persoal, que vos vou a dicir, ao final cando te botan da túa casa, non podes disfrutar do proxecto que ti deseñaras, é un momento moi duro, pero é un momento moi duro para ti, para o teu entorno, para os teus amigos, para toda a xente que ti coñeces que é deportivista. Foi un momento persoal que xa digo que foi moi duro, do que podes sacar poucas conclusións porque a min non chegaron a darme ningunha explicación nin profesional nin persoal. Entón foi algo que me serviu para aprender, para entender como funciona o mundo do fútbol e para reafirmarme cando ese proxecto conseguiu ascenso de que quería seguir pelexando por estar no fútbol profesional e por facer o meu seguinte proxecto. É que a día de hoxe dese proxecto todavía están xogadoras como Milene, como Paula Gutiérrez, como Ainhoa Marín. Eu quero preguntar por como estás vendo as súas carreiras, porque entendo que cando traes a unha xogadora e ves ese crecimiento, non? No que ti apostabas, é algo bonito tamén. Sí, ao final eu vexo con moito orgullo, non? Dende a distancia sempre lles desexo o mellor, ver que eso que ti pensabas anos atrás do que esas xogadoras podían ser no Depor se vai cumprindo co paso do tempo, penso que é o máis satisfactorio da profesión, non? Ver que eses proxectos de futbolistas ou máis que proxectos, xogadoras que daban os seus primeiros pasos no club agora están consolidadas na máxima categoría, sendo referentes, algunhas delas pois destacando moito, é super bonito. A verdade é que xa vos digo, o sea, con moito orgullo, desexándolle o mellor e contenta pois de que o seu talento e o seu traballo vaia recollendo recompensas. Que sorte ten o Depor en xente moi elegante, ás veces, a hora de saír e de non querer airear certas cousas, non? Pois o exemplo de Rocío, de Óscar Gil Sanz, etcétera, etcétera. Pero sería bo que algún reflexionara, penso que tamén é moi meritorio a destacar un pouco ese comportamento, ese sentimento, esas palabras que tes cara ao Depor. No plano positivo, Rocío, a quen tes moitas ganas de saudar esta fin de semana da expedición do Depor? Pois sobre todo diría vos que a esas xogadoras coas que compartín tempo, non? E tamén pois a xente do staff que continúa, como poden ser persoas que continúan no staff técnico da etapa na que eu vivín no club. Teño moitas ganas de saudalos, sobre todo polo que vos dicía ao inicio da entrevista, non? Que ao final a nosa profesión tamén é de ir coincidindo con xente no camiño, que vaya pasando o tempo e que nada cambie, non? Que sigan sendo persoas especiais que por momentos profesionais están en outros clubes, pero os que ti lle gardas cariño e cos que viviches pois momentos increíbles. En xeral, pois toda esa xente coa que compartín aquelas temporadas, os que teño moitas ganas de darlles unha aperta e desexarlles o mellor a partir do domingo. Rocío, falemos agora un poquinho tamén de como está a día de hoxe o fútbol feminino. Hai novos proxectos, o caso de o Celta, con ese proxecto de as Celtas, espero que ti non tiveras oferta, porque non, por favor, non fagas iso.
Pero que tal ves a día de hoxe o estado de saúde do fútbol feminino? A ver, penso que a nivel galego, agora que comentabas ti, Víctor, o de as celtas, penso que é positivo que haxa dous proxectos tan importantes como o de as celtas e o do Dépor, porque ao final iso é bo para todo o fútbol galego, non? Lévate a máis competitividade, lévate a máis exixencia, penso que iso é o que fai medrar realmente o fútbol de base. A nivel nacional, penso que outro ano máis Aitana Bonmatí Balón de Oro, un Barça que ano tras ano se coa na final da Champions, aínda que esta última vez non a gañara. Penso que gozamos de moi boa saúde e que estamos nun crecemento exponencial e constante. Agora falta que o convirtamos dunha maneira sostible, que se poida manter no tempo, e a verdade é que para estar contentos, pero sobre todo para seguir traballando moito e para que cada unha desas persoas que estamos no fútbol feminino sexamos responsables e entendamos, pois eso, a responsabilidade, valga a redundancia, que temos cada un de nós para poder darlle continuidade aos proxectos que temos entre mans. Imos afrontando ese trito final de entrevista. Falabas antes, non? Dos teus inicios aí como xornalista. Que é máis sinxelo, firmar unha crónica despois de coñecer o resultado ou ter que estar aí de directora deportiva con todos os nervios e a tensión previas aos encontros? A ver, son roles diferentes, pero ese momento no que remata o partido e ti lle tes que dar ao botón de publicar, estás facendo ese repaso mental de lieina con algún parágrafo, o que estou contando foi certo ou estou me inventando algo. Ese momento é de bastante estrés, penso que é un dos momentos de máis estrés de calquera xornalista deportivo. Pero bromas á parte, bueno, penso que eso, que son roles diferentes, a dirección deportiva tamén ten moita responsabilidade. Eu sempre lle digo ás xogadoras de broma que cada día me sale unha cana nova dende que estou nesta profesión, así que creo que aquí salenme canas diarias, é diferente diría. Rocío, sempre facemos a mesma pregunta de que lle dirías a unha nena que quere ser futbolista, bla, bla, bla. Pero que pasa coas nenas que queren ser directoras deportivas ou que queren ser presidentas dun clube de fútbol? Porque parece que esa pregunta nunca facemos, non? O que non pode haber nenas que non queran ser futbolistas e sí parte de dirección, de xestión e demais. Sí, a ver, creo que por sorte cada vez somos máis. E penso que é importante tamén, pois iso, que as nenas pequenas vayan tendo referentes para ver que é posible, que hai un camiño, que cada un de nós temos o noso propio camiño. Iso quere dicir que ningún é mellor que o outro, pero que hai a posibilidade, pois iso, de chegar a unha dirección deportiva, de chegar a un consello, de ocupar diferentes postos que antes era impensable, pero que agora pouquiño a pouco se van abrindo. Entón, eu diríalles que vexan moito fútbol, que sigan formándose, porque a formación é super importante, e que se teñen un soño, pois que non duden en pelexar por el. Non sempre o van conseguir, porque eu non creo na frase de Mr. Wonderful, pero ese camiño que faz mentras pelexas polos teus soños tamén é moi bonito, non? Entón, eu penso que merece a pena. Teño medo de coñecer un pouco as expectativas que tes de cara ao futuro. Sí, Víctor, non mires así, porque 18 anos, referente en Riazor.org, 28 anos, directora deportiva dun proxecto da máxima categoría da elite do fútbol feminino. Con 38, pois, non sei, directora deportiva da selección española, levantando aí un mundial, non sei, Víctor. Presidenta do goberno. Non sei que retos tes, e que con 28 anos, Rocío, que estás conseguindo tantas cousas que é tremendo. Bueno, para nós é un orgullo, Bueno, pero que é tremendo, en realidade. Eu levo con moita naturalidade, non me gusta pensar máis aló, non sei se polas diferentes experiencias que acumulei en pouco tempo ou por que, non me gusta pensar no día de mañá ou pensar no futuro. Eu a verdade é que honestamente agora mesmo o único que penso é eso, en presente, en exprimir moi ben esta etapa no Eibar, en facelo o mellor posible, en que dure o máximo tempo posible,
e o que veña a partir de aí pois será benvido, pero sobre todo máis importante que nunca falte ese traballo detrás, non? Creo que é o que te impulsa pois a seguir medrando. É unha palabra que eu dende pequena pois teño moi presente e para min o máis importante é iso, vivir o día a día, disfrutar o día a día e non deixar de traballar. Tú, Pero, Víctor, ti onde a ves? A ver. eu a vexo lonxe. A verdade é que lonxe, con 30 anos, mira xa onde está, que parece que leva, non sei, outros 30 traballando. Pero, Rocío, agora mesmo, por exemplo, sabes que no vestiario do Depor a Banca teñen esa frase, no? Esa lenda de estar no top 8 da primeira división. Cal é o reto, pero cal é o reto que tes ti no Eibar? Que se o día de mañana tes que irte, cal é o que queres deixar aí? Cal é a túa firma? Vaya. Pois a nivel profesional gustaríame que me lembraran como unha persoa que mentras estivo aquí traballou moito por deixar ao Eibar no sitio que lle corresponde, pero sobre todo por encima diso gustaríame que me recordaran a nivel humano, non? Por unha persoa normal que se preocupaba pola xente que tiña ao lado, ou que se preocupa pola xente que ten ao lado, que quere pois, que a xente que traballa comigo pois, que sexa o máis feliz posible. E xa digo, para min é que esa parte humana é o máis diferencial, non? O que realmente lle dou valor é o que penso que ten que quedar, pase o tempo que pase e vayamos onde vayamos. Estaba buscando no móvil 25 de maio de 2017. Hola, Rocío, que tal todo? Quero facerche unha consulta. O domingo teño que facer un partido do Fabril para Extremadura Radio e necesito alguén dinalámico para estar comigo. Gustaríache facelo a ti? Sí, acórdome perfectamente. De feito, é unha das fotos que conservo aínda no meu Instagram. Cando te vas facendo maior vas archivando publicacións das que xa non te sintes tan orgulloso. Esa aínda teño aí pendurada no Instagram porque estou moi orgullosa pois dese momento, que ao final para min era un día moi especial porque nunca fora inalámbrico a pé de campo. Lembro con moito cariño, penso que foi un día super bonito, aparte que ese día ascender ao Fabril. E lembrome tamén dunha anécdota que foi que cando remata o partido, claro, nós estábamos traballando para un medio extremeño, tiñamos que meter en directo a un xogador, todos os xogadores do Cacereño se estaban indo super rápido porque evidentemente estaban disgustados, eu necesitaba coller a un en directo, pero escapaban todos moi rápido. E lembrome que fun capaz de entrevistar a Fran Minaya e anos despois seguía falando con el por redes sociais porque dicíalle aquel día salvaches, eu estaba como quen di empezando e non podía irme sen as declas dun prota. Entón, bueno, un día que lembro con moito cariño, aparte ti fixeches moi fácil, Fon, outra experiencia máis para a mochila. Non sei, o curioso, Víctor, maio do 17. Sí, non, pero si, eu creo que a primeira vez que falamos con Rocío, igual que era 2013. Sí, pode ser. Eu creo que estaba xusto comezando a carreira. Estaba Penso que Dani foi o verán Méndez. antes de que eu empezara na universidade. Acababa de rematar segundo de bacharelato, así que por aí. Son no mes de outubro, non sei, 17 anos, por aí tería. Sí, por aí, sí, porque aparte non será, é que non é maior de idade para traballar. Miña nai firmando unha autorización. Sí. Non, Rocío é moi boa directora deportiva, pero tivo hai un mestre en Víctor que ten un ollo tamén que onde pon o ollo, persoa que ascende e medra rápido, menos eu, Moi fácil. O resto. Tío Meiseu. No, nós e Fernando, somos os tres que quedamos aquí en plan. Os tres. Somos como esos perros bellos que ninguén quere. No, é que nunca faltedes, que o rombo ten que seguir aí moi vivo e cada ano reinventándose, como facedes sempre. Pois, Rocío, que foi un placer, agardémoste, na volta estarás por aquí, claro.
Sí, seguro. Estarei Hombre, Non moi sei se logo ten contenta que ir que a o boto comer. moito non de sei se xa o menos. tes sinalado cando cae, sabes ou non? No, a verdade é que non Ainda non teño nin miraches. idea. O sea, Bueno, mentiría mellor. se vos dixera que o sei, porque non o teño presente, gústame ir de 3 xornadas en 3 xornadas, así que de momento só penso niso, e cando Nin toque sequera de volver á 5 en Coruña, pois 5. tamén con moita ilusión. Bueno, ata a quinta igual o sei, pero de pouco en pouco, que Pois senón é máis difícil. xa organizaremos seguro algo, que temos moitísimas ganas de verte, pero o que sentimos pois é o que non paramos de repetir, porque ademais é de verdade que é un orgullo tremendo, unha gran satisfacción, e que o galla Víctor pois que saian as cousas como queres, o Eibar manteña categoría, sigas aí medrando e facendo ese traballazo que estás facendo día a día en unha carreira espectacular e que seguimos con moita e con máxima admiración, Víctor. Sí, básicamente eu creo que Rocío é un orgullo para nós, porque ao final empezou aquí e vimos como hacía así, entonces cando ves un talento así, miras e disfrutas do tempo que estivo aquí, pero cando ven o Eibar, Rocío, en marzo, ese fin de En semana marzo. toca pagar. Non hai problema. Non hai problema, nada. Moitas grazas a vos por lembrarvos de min, por terme sempre presente, por, como vos ben dicíades agora, por axudarme nese momento que para mí tamén foi importante, cando estaba aí no rombo escribindo con vos, que sempre o teño moi presente, e nada, que nos vemos pronto pola Coruña, e todo o mellor tamén. Aquí estaremos. Rocío, non sofras moito esta fin de semana, que vaya moi ben en xeral toda a temporada, nos moi pendentes do que fai o teu Eibar, este proxecto que ten tan boa pinta. Foi un auténtico placer. Víctor, que máis temos esta semana? Que xa non sei nin que día estou. Pois mañá toca previa e o próximo luns Vale. a balón parado como sempre, así que Pues nada, fantástico. o de sempre, sí. Pois a ver se Na non temos semana- un luns moi duro de terapia. Eu non vou a estar, como Xa que o sei. Rocío, que foi un auténtico placer. Moitísimas grazas o dito. Agardamoste por aquí na Coruña e nese mes de marzo, vale? Igualmente, rapaces, unha aperta moi grande. Pois mañá máis contidos en Riazor TV, temos esa previa do encontro entre Zaragoza e Depor e repasaremos tamén, lóxicamente, o que suceda no día de hoxe nesta noite de Copa, nese encontro entre Sámano e Depor. Sen máis, ata mañá. Vicos, saúdos, sede felices. Chao.